bons días, benvidos a esta inauguración de Baio ten as Letras, e que mellor maneira de inaugurar este fin de semana, onde vamos a ser o centro da cultura da Costa da Morte e do comercio, a hostelería tamén, non? Este é un complemento a eses dous factores, non? A eses dous eventos que se van a celebrar todo este fin de semana, donde a parte de vir a recrearnos e ampliar os nosos horizontes culturais, pois tamén vamos a ampliar os nosos horizontes culinarios, non? Aí moi cerca, e tamén, obviamente, pois podemos comprar para vestirnos mellor, non? Ou para todo o que queiramos, non? Porque vai unha das cousas que ten é que podes ter todos os servicios e podes, desde comprar os zapatos hasta, falamos antes, hasta vestirte, hasta comprar libros, bueno, cualquier tipo de actividade que queiras, e este fin de semana, pois, obviamente, pois, é un centro, non? Un centro da Costa da Morte. E, xa digo, decía antes, que mellor que empezar, pois, ou inaugurar este fin de semana o Baio ten as Letras, precisamente, un evento relacionado coas letras, non? E están aquí, pois, Xosé Manuel Varela e Nerea, iba a dicir Icía, porque me salía Icía, non? Porque, bueno, xa son tamén asiduos, non? Porque a súa produción literaria pois é moi coñecida en toda a Costa da Morte, fora da Costa da Morte, e agora pois vamos a explicar, ou vamos a estar despois presentando o libro dedicado a Begoña Caamaño, que casi dedicou o Día das Letras Galegas. Nós queríamos que fora a Lobar Taposa, pero non pode ser, pero esperamos que outros anos, ou os vindeiros anos, si sexa, non? E, bueno, como xa non vou a falar máis, pero creo que está aquí a presidenta da Asociación de Empresarios Baión, que organiza todo este sarao, non? Digamos, en colaboración co Concello de Zas, pois está aquí Berta, que además creo que ten unhas ganas tremendas de falar, e vai nos a dedicar unhas palabras sobre todo que significa tamén para o sector comercio, para o sector de servicios, pois isto que estades facendo aquí. Bueno, a ver, eu non fago isto sola, teño xente que me axuda moito. Está Isobeca, que é a que coordina todo eso. Bueno, nada, intentamos dinamizar o comercio, como fixeron estes anos de atrás os nosos compañeiros. Empezamos coa iniciativa da Feira das Letras, a ver se conseguíamos que o sector cultural xuntar as dúas cousas, a cultura e máis as ventas e todo eso, e, bueno, a ver que vamos conseguindo. Empezamos poquinho a pouco, esperamos que demos unha voltinha, pero que tuvo mellor que o ano pasado. Este ano iban a vir 3 librerías, ao final o ano puido vir, e o ano que ven esperamos que sean 4. E nada, que disfrutedes das tapas, que compredes moitas cousas e que o pasedes moi ben en Baio. Bom dia, família. Estamos aqui.